Esta fin de semana os equipos de fútbol da comarca seguirán quentando motores con partidos amigables que sen dúbida traerán días agradables para os que lles guste o deporte. A ese de Chantada recibe a visita do Lugo B este sábado ás 6 da tarde. É un equipo que está feito para dar un salto de categoría, é dicir, se pensamos nos futbolistas do Lugo B que van a ser rivales nosos este ano competitivamente falando, a maior parte deles estarán pensando en que algúns deles poderán ser futbolistas profesionales, non? Entón, bueno, levan con unha dinámica de traballo de futbolista profesional e para os futbolistas de Chantada pois tamén é todo un aliciente ver a ver que nivel poden dar contra eles, non? Entón, bueno, trataremos de afrontalo con todo o respeto, como se foran xa tres puntos respecto a unha futura competitividade, unha futura liga que vamos a ter aquí máis ou menos cerquiña, pero con ánimo de disfrutalo. E se o resultado vai quedar á marxa, trataremos de, claro, organizarnos un poquinho máis, porque defensivamente nos van a exixir, por suposto, pero creo que estamos preparados para elo. Pero a xornada futboleira comezará xa de mañá no Sangoñedo, onde os cadetes se enfrontan ás 10:30 aos de Monterroso. A continuación, ás 12 será o turno do xuvenil ante os xuvenís monterrosinos. O domingo será o turno do Chantada Atlético e do Chantada B que se enfrontarán nun torneo triangular co Oural. Ás 6, Chantada B Oural, ás 7, Oural Chantada Atlético e ás 8, Chantada B Atlético Chantada. O Taboada, pola súa parte, desplazarase de Ica Rubián, onde se enfrontará ás 7 da tarde o equipo local o domingo. E completan os partidos deste fin de semana o Relámpago de Taboada, que se enfrontará ás 7 da tarde na Medela aos veteranos do Taboada.